primeiro programa de Ecocanle, unha venta que asomarse para coñecer as problemáticas medioambientais do país que non saen nos medios convencionais, os abusos das grandes empresas coa connivencia das administracións a costa do noso territorio e da nosa saúde, pero sobre todo queremos darlle voz a tantas loitas silenciadas de veciñas e veciños, de ecoloxistas, por defender o que nos pertence a todas e do que só sacan proveito uns poucos. Traballamos na produción, no guión e na edición deste programa número 0, Cristóbal López, Monse Valencia, Alberto Rivero, Xaquín Pastoriza e Alba Pazos, unha servidora. Este é o menú que vos traemos. Arboricidio en Vigo. Sen piedade, o Concello está a cortar polo pé dúcias de árbores na cidade, non saben os beneficios das zonas verdes ou tolearon. Falaremos con amigos da terra e con outros colectivos dos pasos que están dando para frear esta desfeita. Verteduras con sulfuros en Barilongo. En Santa Comba denuncian que as augas residuais da mina espallanas por toda a contorna até a confluencia do río Xallas. Teñen permiso? Que supón isto para o territorio e para as veciñas? Informe cinexético. Esta será unha sección fixa en todos os programas de Ecocanle. Hoxe Alberto Rivero vai nos falar da liberdade de movimentos que si teñen os cazadores malia as restriccións, liberdade que moitos empregan para matar lobos e osos impunemente. Ruído, po e gretas. As canteiras de granito de Budiño traen riqueza porriño, pero tamén moitos prexuizos para as veciñas e os veciños. Faise cargo a empresa destes danos. Fondos Next Generation. A onde van parar os fondos europeos de recuperación pola crise do Covid? Os máis perxudicados que están a sufrir as consecuencias? Non. Van para as mesmas grandes empresas e sectores industriais que levaron a grave crise climática, social, económica e sanitaria que padecemos actualmente. Imos consentilo. Encoro contaminado, turismo incerto. As cianobaterias das conchas provocadas polos residuos da gandería intensiva non só deixan danos ambientais no xurés, tamén económicos. Como afectan ao turismo e ao desenvolvemento sostible? Falaremos con Marta Delgado, dinamizadora rural. Pois comezamos afondando nestes temas que vos adiantábamos con un que ten moi preocupada a xente de Vigo, concienciada co verde nas urbes, pero co verde natural. Na cidade, co gallo de humanizar as rúas, están a facer todo o contrario. Énchenas de cemento e cortan polo pé unha cha de árbores, moitas delas de grande valor. Para tratar este arboricidio, así lle chaman, está o compañeiro Xaquín Pastoriza con Antón Lois, amigos da terra. Hola, como estades? Hola, que tal? Hola, moi boas. Pois xa vos deixamos a vos entón contarnos un pouquiño en que consiste isto que están a facer en Vigo. Hola, Alba. Efectivamente, en Vigo estamos asistindo a outra pandemia, a dos arboricidios. Para falar desta situación, temos connosco a un grande experto no tema, Antón Lois, educador ambiental, membro de Amigos da Terra e colaborador virtual da Voz de Galicia. Antón, como valoras ti os arboricidios que están tendo lugar na nosa cidade? Dende que empezou toda esta política de humanizacións, que parece ser que é o eixo fundamental da política municipal, pois comenzamos a ver, nos remontamos unha década atrás, que era un proceso sistemático de que calquera rúa susceptible de ser humanizada partía da base de eliminar absolutamente todo arborado que existira nela. Coas xustificacións máis variopintas cando existían xustificacións, porque ademais esa é outra. Moitas veces, por máis que dende os colectivos ecoloxistas, colectivos veciñais, organizacións políticas, se pedía pois algo tan simple como xustifiquen por que se tallaran estas árbores, a resposta fundamentalmente era non hai resposta. Pero é que, ademais deste proceso nas rúas, paralelamente existía tamén o mesmo nos parques urbanos. Tamén isto tiña en paralelo outro proceso máis preocupante, a impunidade. É dicir, que se podían tallar esas árbores sen que pasara absolutamente nada. Mesmo as árbores do famoso catálogo de árbores singulares de Vigo, aquel catálogo do ano 1999, onde se sinalaban aquelas árbores, ademais con un criterio moi restrictivo, non era unha coladeira. Carai, o resultado era espectacular. Estábamos falando de
máis de 200 especies diferentes que tiñan algunha árbore digna de ser considerada singular. Exemplares, pues, casi 3.000 exemplares. Bueno, mesmo estas árbores singulares, que obviamente esta catalogación levaba implícita pois a recomendación da súa especial vixiancia, seguimento, cuidado, conservación, foron talladas con absoluta impunidade. Entón, claro, a cuestión final é que cando falamos que en Vigo, objetivamente, a principal plaga forestal que existe é o concello, e que lamentablemente podemos afirmarlo documentalmente. A pesar desa impunidade da que falas, pensas, Antón, que hai máis sensibilidade con este tema na cidadanía que hai 10 anos? A ver, temos indicadores que nos dicen que sí, cando as primeiras talas, eu recordo unha dúcia de persoas intentando protestar polas tallas, e uns 30 veciños que pasaban por ali chamándonos de todo e dicindo hai que cortarlos todos. Claro, era unha sensación terrible, porque sobre todo o que indicaba era unha mala educación ambiental, bueno, ou a inexistencia dunha educación ambiental na poboación. Eu recordo que daquela dixéramos que unha cidade que permanecía indiferente ou mesmo consentía e apoiaba e defendía que se cortaran as súas árbores, era unha cidade enferma, unha cidade profundamente enferma. Moitas grazas, Antón. Agardemos que entre os colectivos ecoloxistas e a cidadanía consigamos frenar esta vaga, non? E como se di, pois tentar cortar polos ancos arboricidios tamén. Ata a próxima. Se hai unha actividade industrial agresiva co territorio, co día a día das veciñas e veciños que habitan, é a minería. En Barilongo, no concello de Santa Comba, alertan que o Grupo Mineiro Santa Comba continúa facendo verteduras das drenaxes ácidas pro baleirado de plantas anegadas. Para saber máis detalles, temos hoxe connosco a Ana Varela da Asociación Petón do Lobo. Que tal, Ana? Como estás? Hola, boa tarde. Boas tardes. Contanos un poquinho brevemente a historia das minas que estades a sufrir dende hai moitos anos. Un poquinho a historia resumida brevemente. O Grupo Mineiro de Santa Comba abarca 7 concesións mineiras. As máis importantes serían a chamada Carmen, Carballeira e Santa María. Este grupo outorgouse, estas concesións outorgáronse ao redor dos anos 40 para a explotación de wolframio con destino á Alemania nazi e hoxe en día pois prevese a súa reactivación tras máis de 30 anos sen actividade, non? E o problema é que estas minas estiveron traballando, trátase de minería metálica, xeraron e xeran aínda hoxe en día moita drenaxe ácida de mina e está todo sen restaurar, está todo abandonado e prevese por parte dunha multinacional australiana, Rafaela Resources, e a súa filial, Galicia Tin and Tungsten, prevese a súa reactivación sin unha avaliación de impacto ambiental e sin haber restaurado previamente os espazos degradados da minería anterior. Pero tedes sospeitas certeiras que así que en breve poderían retomar esa... Tanto Rafaela Resources como a súa filial, pois tanto na súa páxina web como en medios medios de comunicación especializados en economía, pois así o indican, non? Entón, por outra banda, están procedendo ao baleirado das augas das minas subterráneas. Ese baleirado das augas tamén encerra unha problemática ambiental importante porque trátase de drenaxe ácida de mina que está verténdose hacia o exterior, hacia o medio natural e afectando a cauces como o rego da Braña Ancha e o río Xallas, non? E o río Xallas. Do que se trata aquí é que eles están baleirando as galerías subterráneas para reactivar outra vez o inicio da actividade.
E iso é o problema que temos, non? Todo indica que sí, que se vai a reactivar, incluso teñen unha planificación, un documento de planificación onde así o prevé, non? E son estas augas que están baleirando, son augas residuais, ademais que levan case 30 anos aí estancadas, non? Claro, son augas que levan moito tempo aí e, bueno, o máis probable é que teñan drenaxe ácida de mina, porque trátase de minería metálica que ten gran cantidade de sulfuros, pirita, arsenopirita, calcopirita e que están sendo vertidos ao medio, non? Sin control algún. Non existe ningunha planta de tratamento de drenaxe ácida de mina, nin un plan de restauración, nin control ambiental de ningún tipo. Para a xente que non o saiba, como poderían afectar esos sulfuros que se están espallando por as augas? Bueno, estes minerais, estes metais pesados son bioacumulativos e a medio e longo plazo poden xerar problemas de saúde tanto para os seres humanos como para os ecosistemas, non? E no medio ambiente, tedes constancia de que se hai danos no medio ambiente, no territorio? Non, por agora non sabemos. Os metais pesados hai que facer analíticas en laboratorio, sabemos, hai indicios pola cor dos cauces que pode haber un problema serio de contaminación por metais pesados. Non sei, a través da vosa asociación, se estades a facer algún tipo de accións movéndovos de algún xeito para impedir que se retome aquí a actividade por un lado, e por outro lado para impedir ese baleirado tan nocivo para a saúde, bueno, que decíase, pero no medio ambiente. Bueno, por parte da nosa asociación fixamos denuncias, enviamos escritos á Consellería de Industria, Economía e Emprego da Xunta de Galicia, a Dirección Xeral de Minas, pero non obtivemos resposta, hai unha opacidade total e absoluta, e isto só se entende desde a perspectiva da sospeita da corrupción e da minería ilegal que é a única forma de comprender esta opacidade e esta falla de resposta e esta falla de control ambiental sobre algo que está a ser ilegal, porque non se executou un plan de restauración, non hai resposta por parte da Consellería de Industria, hai unha opacidade total. Bueno, pois que teñades moita sorte nesa loita, moitos folgos, seguiremos de preto a vosa problemática e agardamos que a vosa oposición faga efecto. Vale, gracias. Vamos a pasar unha sección fixa que queremos que se repita nos vindeiros programas, que se chama Informe Cinexético, con o noso compañeiro Alberto Rivero. Todo teu. Moitas grazas, Alba. Pois efectivamente, este é o informativo cinexético. Neste espazo, dentro da Ecocanle, imos a informar de forma veraz e crítica sobre todo o que rodea o mundo da caza en Galicia. Imos a comenzar cunha noticia que tivo moita repercusión durante a finais do ano 2020 sobre os datos que o propio Ministerio de Interior publicou a raíz dunha pregunta parlamentaria sobre o número de mortes por accidente de caza en España. Un total de máis de 60 persoas morreron en España nun accidente de caza durante o ano 2020 até o mes de setembro, que até o momento onde temos estatísticas. Dentro desa listaxe, Galicia aparece como a cuarta comunidade en número de accidentes mortais de caza. Un total de 9 persoas morreron entre xaneiro e setembro de 2020 nun accidente de caza en Galicia, cun número que descoñecemos de feridos. Os accidentes medioambientais denuncian a falla total de alcoholímetros para medir o alcohol en sangre aos cazadores durante as batidas. É dicir, o que eles denuncian é que existe un baleiro legal polo que non hai unha cota mínima de alcohol en sangue permitida para o exercicio da caza. Para controlarlo deberíanse facer controles de alcoholemia previos ás batidas cando van conducindo, pero ainda así os axentes medioambientais non teñen alcoholímetros para poder medir esa tasa de alcohol e así o denunciaron nos medios de comunicación, onde tamén aproveitaron para denunciar que case o 80% da plantilla de axentes medioambientais está a punto de xubilarse nos próximos anos e que a Xunta parece que non quere sustituir esas plazas por plazas novas, o cual se vai a traducir nunha impunidade no campo ahora do exercicio da caza porque non hai que na controle, non? Falando de impunidade, no que levamos de 2021, xa apareceron 2 lobos mortos en extrañas circunstancias. Extrañas circunstancias que sempre están relacionadas ca caza.
No caso de Cualedro, que foi en xaneiro, un lobo apareceu morto despois dunha batida de caza menor. E no caso da Estrada, recentemente foi identificado un cazador que durante unha batida de xabarín, ao parecer, presuntamente lle tirou un lobo, que despois atoparon morto unhos excursionistas que foron os que denunciaron os agentes medioambientais que fixeron a investigación a posterior. Isto prodúcese nun momento moi trascendental no que despois dun anuncio do Ministerio de Medio Ambiente para a Transición Ecolóxica, o MITECO, que anunciaba que quería protexer o lobo despois dunha petición de ASCE, a Asociación para a Protección do Lobo Ibérico, que pedía a inclusión do lobo como unha especie amenazada dentro do Catálogo Nacional de Especies Amenazadas na categoría de vulnerable ou, no seu defecto, na categoría de especies en réxime de protección especial. Isto o que tiraría por terra é o aproveitamento cinexético da especie ao norte do Douro. Neste momento hai dous estatus para as poboacións de lobo en España. As que están ao norte do río Douro pódense cazar e así están nas listaxes de especies cinexéticas en Galicia, en Castela e León ou en Cantabria ou en La Rioja, ou o sur do río Douro, onde a especie está estritamente protexida e só caben controis letais por parte da administración, que neste momento somente se está facendo Castela e León dunha maneira que non é moi compatible coa directiva Hábitat, de feito. E así o denunciou a ASCE. Isto parecía que íbamos por bo camiño na protección do lobo, pero o MITECO, debido á crispación organizada por Asturias, principalmente, Galicia, Castela e León e Cantabria, quitou da orden do día a protección do lobo. Parece que había metido un caixón, houve moitas protestas por parte dos colectivos ecoloxistas para que se levase a cabo de maneira efectiva a protección do lobo e se publicase no Boletín Oficial do Estado, e ante a inacción, a Asociación para a Protección do Lobo Ibérico, ASCEL, acaba de presentar acaba de denunciar o MITECO por non protexer o lobo e non publicarlo no BOE, a pesar de que hai un comité científico que así o recomenda. Isto únese a un novo tirón de orellas da Comisión Europea, que en decembro de 2020 nos deu 2 meses para protexer a rula. A rula é unha especie que diminuiu tiene un 60% as súas poboacións nos últimos anos, e xa levamos como 4 no que a Comisión Europea ven reiteradamente pedíndolle a España medidas de protección para a especie. Algúnas comunidades autónomas sí xa sacaron da listaxe de especies cazables a rula, por exemplo Asturias, a Comunidade Valenciana, máis recentemente Murcia, pero outras siguen tendo nos seus listados de especies cinexéticas, entre elas Galicia. En Galicia temos non temos a media veda estandarizada como noutras zonas, non? Que é un período de caza que se permite nos meses de agosto e setembro, e en Galicia somente se produce na bisbarra da Limia, en uns 8 tecores aproximadamente, co cal Galicia o tería moi fácil para protexer a rula, que sería directamente eliminar a media veda na Limia, xa que ao ser unha especie estival, pois a caza menor no inverno non lle afectaría. E ata aquí o informe cinexético de hoxe. Ruído, po e gretas. As canteiras de granito de Budiño traen riqueza porriño, pero tamén moitos prexuizos para as veciñas e os veciños. Represento a Asociación de Afectados polas Canteiras de Budiño. En concreto eu vivo nacín no barrio de Vitureira, que é un dos 2 barrios máis afectados polo impacto desta actividade. No barrio de Vitureira, nos Seidos en concreto, que é a zona máis pegada ao límite das canteiras, exactamente como uns 80-100 metros máis ou menos. E nada, pois desde que eu teño memoria, pois o día a día era pois ruído constante e insoportable, nubes de polvo, sobre todo no verán, pero que parecía niebla, encima dos cultivos, xente asmática, como o caso de miña nai, pois respirando ese polvo, bueno, que será polvo e mezclado pois cos restos da dinamita, en fin, a saber, non temos, porque nunca se fixo ningún tipo de control de calidade ambiental na zona, pois tampouco sabemos o que levamos respirando.
e pois caída de pedras encima nosa, pois non literalmente, afortunadamente nunca lle caeu a nadie encima. Bueno, pois no momento da explosión, pois os trociños pequenos de pedra que saltan, pois uns caen dentro do hueco da canteira e outros sobrelevan pois os árboles incluso que temos enfrente, que é o que les dicen que estamos protegidos porque está esta barreira aquí, pero a verdade é que non, porque as pruebas están aí que durante moitos anos pois estuveron caindo pedras e insisto, afortunadamente non lle caeu a ninguén encima. Os nosos regos, os nosos pozos, as nosas fontes en Vitureira secaron e en Vaquería pois toda a auga pois vai hacia lá, cara ao río Louro e as gándaras de Budiño, que é zona protegida, pois toda a auga que nos falta a nos aquí pois vai cara lá e sucia, porque non hai un tratamento adecuado das augas que bombean do fondo da canteira, cheas de lodos e aceites e o que, bueno, pois o que corresponda, pois todo iso bombease sin un tratamento previo cara ao río. E, bueno, pois no caso da Vaquería, aparte que, bueno, algún veciño dice que máis dunha vez se lle inundou a súa casa porque baixaban ríos de auga e sucia, máis alá diso, na Vaquería, pois os veciños que utilizaban, tradicionalmente viñan usando unhas pozas desta zona e agora xa non as poden usar. Fondos Next Generation. A onde van parar os fondos europeos de recuperación pola crise do COVID? Bo día, Alba. Estamos en Vigo diante da sede da Xunta de Galicia, como en moitos outros puntos do Estado e de Galicia diante de sedes de goberno e de administracións que son quen van a xestionar os fondos europeos de recuperación, os Next Generation, que van a traer ao Estado e a Galicia milleiros de millóns teóricamente para recuperar esta crise provocada polo COVID. O que reclamamos aquí é, primeiro, transparencia, porque os fondos se están repartindo xa entre as grandes empresas. Os gobernos están falando con grandes empresas e non están falando coa cidadanía. Non están falando con quen realmente sufriu a crise, nen con autónomos, nin con pymes, nin coa xente da sanidade, nin coa xente que se dedicou aos coidados. Ademais, tamén queremos que eses fondos sirvan para unha recuperación verde, para unha verdadeira transición ecolóxica, fondos que se utilicen de xeito sustentável para que a nosa recuperación tamén sirva para descarbonizar a nosa economía e facer un planeta moito mellor. As movilizacións están organizadas por decenas de organizacións de todo o Estado e por moitísimas en Galicia que crearon unha coordinadora para loitar por un reparto xusto destes fondos. En Galicia hai movilizacións en máis de 15 lugares donde con pancartas e accións reivindicativas sempre respetando as normas sanitarias vixentes tratamos de visualizar que en todos os puntos de Galicia, xa sea urbano, xa sea rural, queremos que a cidadanía, queremos participar activamente en ese reparto de fondos e queremos ver claramente onde van. Xa está ben de que a Xunta de Galicia e o señor Feijóo ande anunciando na prensa e en diferentes foros económicos que quere facer cos fondos e non conte coa cidadanía que é quen realmente debería ser dona deses fondos. Pois imos rematando agora este primeiro programa de Ecocanle na Baixa Limia. De seguro sabemos xa todas a grave contaminación do encoro das Conchas polos residuos da produción industrial de carne. Na maioría son granxas intensivas impulsadas por Coren. Estas augas contaminadas van río abaixo ata o encoro e provocando cianobacterias que non só no verán este ano, tamén no inverno, estaban as augas verdes. Esta toxicidade ten presuizos no medio, no territorio, na saúde, pero tamén na economía de pequenas empresas que sobreviven no rural, abandonado pola administración. Nosa compañeira Monse Valencia está con Marta Delgado. Que tal? Hola. Hola, boa tarde, que tal? Hola, Marta. Hola, boa tarde. Hola, Monse. Monse, pertencente a Ecoloxistas en Acción e tamén a plataforma da Limia, está moi ao tanto precisamente por pertencer a esta plataforma veciñal da Limia, moi ao tanto do que acontece con Coro das Conchas, entón deixámola ela falar con Marta, que ten máis datos. Efectivamente, Marta Delgado, que hoxe nos acompaña, e Ana Canal,
decidiron emprender e dinamizar o rural a nosa liña, traballando xuntas en ecoturismo surés, desenvolvendo rutas non só na parte galega, senón tamén na portuguesa. E Marta, ademais, propietaria dunha vivenda turística. Son mulleres, son xóvenes, emprendedoras, dinamizadoras do rural, que topan cunha situación incapaz de ser solventada polas distintas administracións públicas, e que en maio do 2011 as augas do Encoro das Conchas tinguen de verde pola contaminación das cianobacterias, toxinas moi perigosas para a saúde das persoas e para o medio ambiente. Como repercute esta situación nos proxectos de vida destas dúas mulleres? Vainos contar a súa vivenza Marta Delgado. Marta, por favor. Hola, boa tarde a todos. En primeiro lugar, pois, parabéns por esta iniciativa tan boa da Ecocanle. Moitas gracias por me convidar a min a participar en ela. Desde Ecoturismo Xurés nos encontramos co problema de que cando temos que planificar rutas ou mesmo a última vez que fixemos o Xurés Walking Festival, que foron 3 días de rutas aquí durante a época do Brao aquí no Xurés, pois tiñamos ese problema. Queríamos facer rutas en todos os concellos e cando chegábamos a parte ou zona de Lobeira ou zona de Muiños, nos atopábamos con este problema que non podíamos facer rutas por esa zona ou mesmo para levar a xente a ver o Aquiscuerquernis ou a ver o centro de interpretación, pois xa non nos propuñamos coa idea de que se iban a encontrar con esas augas verdes, con ese cheiro apestoso cando te camiñas por eli polas beiras do Encoro e sí que nos condiciona moito e aparte que, vamos, presumimos da nosa natureza, do noso sitio, da nosa reserva e ter aí ese punto negro e que non consigamos que isto se tomen as medidas como para erradicar este problema, pois estamos aí como moi doídas, sempre pendientes de ver que máis se pode facer, como podemos atallar este problema. Entón, Marta, vos tratades de facer rutas alternativas ou facer algún tipo de dinamización turística alternativa, pero cal é o papel que xogan as administracións públicas, é dicir, os concellos desa zona de Bande, de Lobeira, de Lobios, de Muiños, sobre todo? Que solucións ou que aportes dan a xente que, como a ti e como a Ana, estades dinamizando ou tratando de dinamizar o medio rural? Pois, a ver, eso creo que sí que temos unha asignatura pendiente o de pôr de acordo as administracións distintas dos distintos concellos para que colaboren e para que fagan forza. Eu creo que si eles se impuxeran e puxeran máis da súa parte para facer unión, isto sería máis fácil de que nos escoitaran e de que se lle buscara un atallo a este problema. Pero eso sí que o notamos nós, que sí que cada parte vai moi por libre, que é moi difícil. Estamos ahora mesmo, por exemplo, tratando de botar a andar o camiño da Raíña Santa, que é un camiño xacobeo, este ano que camiño é Ano Santo, que queríamos que se empezara a camiñar esta ruta que vai desde Braga hasta Santiago e intentamos colaborar con eles e fixemos e organizamos para facer unha reunión e é moi difícil que eles se acheguen, que aporten, tes que estar tú sempre insistindo, levando a documentación, pedindo audiencia para falar con eles individualmente, porque que se xunten todos para botar adiante unha iniciativa en conxunto é moi complicado, moi complicado. Marta, dicía que a situación das cianobacterias no Encoro das Conchas previa á desgraciada situación pandémica mundial que estamos a padecer. En todo caso, previa a esta situación que, como digo, verificouse no ano 2011 ou explosionou no ano 2011, recibides algún tipo de axudas ou apoios institucionais? Non. E cando digo axudas,
digo, parte axudas económicas. No, para nada. A ver, que o problema non está recoñecido, e dado que non está recoñecido non pode ter ningún tipo de apoio en consecuencia. Entonces, si non a Administración non recoñece que ese problema está aí, Pois, Marta, un placer escoitarte, grazas polas túas aportacións, non só nestes intres, nesta entrevista, senón tamén polas túas aportacións persoais como dinamizadora dunha zona tan emblemática como é a Baixa Liña. Moitas gracias. gracias a vos. Un saúdo. Gracias, Marta. Pois isto que deu de si o programa número 0 de Cocanle. Nos agardamos volver aproximadamente unha vez ao mes cunha destas entregas que vos acheguen a todas e a todas a actualidade de problemas medioambientais que non soen sair na prensa, na televisión e na radio convencionais. E queremos rematar este primeiro programa de proba cunha reflexión. Por que os gobernantes, os políticos, as administracións ven estas plataformas veciñais, estes colectivos, estas asociacións ecoloxistas como inimigos? É que non son conscientes, cando todo o mundo é consciente, que só temos un planeta, que estamos agredindo de continuo e que ten fin. Porque son amigas esas grandes empresas que o que fan é contaminar o noso aire, a nosa terra, as nosas augas. Sabemos e temos esperanza de que algún día se sean conscientes de que temos que loitar todos a unha, empurrar e facer comunidade, que somos vulnerables e que temos que seguir traballando. Tamén necesitamos, como non, o apoio das administracións para que poida haber cambios. Entón, creemos que é hora de que se sean conscientes e que non nos vexan como inimigos, e si como amigos esas grandes empresas. De cara logo.